Dado que se precisa dunha cuarta parte da corporación para solicitalo, as agrupacións municipais do BNG e do PSOE puxéronse de acordo para pedir por primeira vez a convocatoria dun pleno extraordinario para o debate do estado da cidade. Nese debate, o señor alcalde debe expoñer a situación xeral da cidade e as liñas maestras de acción de futuro do goberno. No seu lugar, nos sorprende con entrevistas exclusivas, dando información sesgada da súa actuación e do que pretende. A labor fiscalizadora e de control que demanda a sociedade inclúe esta sesión extraordinaria que estamos a solicitar, a prol da transparencia na xestión do equipo de goberno. Trátase dunha competencia contemplada no Regulamento Municipal aprobado en 2012, pero da que ata o momento non se fixo uso nin por parte do goberno nin da oposición. En este caso, o facemos, pensamos nós, porque este Concello ten no seu regulamento orgánico municipal unha ferramenta moi importante de transparencia, de participación e de información para a ciudadanía, como é o debate do estado da cidade. Sorprendentemente, a toda agora, o goberno municipal, ao longo de todos estes anos, nunca usou esta ferramenta e nós creemos que é chegado o momento de facelo. E por qué? Pois porque notamos que hai unha mala xestión, que hai unha falta de iniciativa e que faltan solucións aos problemas que ten a xente. Os dous grupos municipais decidiron solicitalo agora ante a parálise e falla de transparencia da que acusan o goberno. A súa intención, ademais, é instituir este órgano formalmente para que se poida celebrar de xeito anual. O Regulamento Municipal establece que este pleno deberá celebrarse nos 6 primeiros meses do ano. Tras a solicitude da oposición, é agora a competencia do alcalde a súa convocatoria. A este respecto, Manuel Ruiz amosou a súa boa disposición e lembrou que tras unha anterior petición da BNG xa expresara o seu compromiso de convocalo unha vez se someteran a pleno os orzamentos municipais.